As Xornadas Micolóxicas chegan na súa cuarta edición á Pobra do Caramiñal cunha programación que inclúe coloquios, obradoiros, saída ao campo e concurso fotográfico. Así o anunciaron este mediodía o alcalde Xosé Lois Piñeiro. A concelleira de Medio Ambiente, Genoveva Hermo, e a técnica municipal desta área, Beatriz González. Do novo 15 de novembro desenvolveranse as Xornadas Micolóxicas na Pobra do Caramiñal. Este ano marcadas pola COVID-19 cumprirán cos protocolos establecidos. As xornadas incluen charlas, saídas ao monte, concurso e diferentes obradoiros, todo elo co cogumelo como eixe central. Por ahora están confirmadas unhas actividades, por exemplo, a charla cun especialista, José Manuel Castro Marcote, que será o venres 13 ás 8:30 da tarde. Hai unha saída ao monte tamén para recoller e ver in situ o domingo 15 de novembro ás 10 da mañán. Tamén temos preparado o concurso fotográfico. Hoxe se iniciou o prazo de inscripción e a inscripción é obrigatoria para poder participar. O sistema vai ser igual que o ano pasado, por exemplo, e os premios, o total dos premios será de 750 € a gastar no comercio local. As persoas interesadas en participar no concurso de fotografía deberán se inscribir obrigatoriamente cun prazo establecido dende hoxe ata o día 16 de outubro ás 12. Que participe no concurso de fotografía, que efectivamente foi incrementando o número de participantes, creo que tamén a calidade das fotografías, e que se animen, que moitas veces non conseguimos que chegue información a todos e a todas as aficionadas que hai ao mundo da micoloxía e da fotografía. Pois, a través desta rol de prensa e das redes sociais e tal, intentaremos que este ano se chegue a todo o mundo que teña interese en participar. No concurso hai 750 € en xogo para gastar no comercio local da Pobra. O rexedor pobrense anima a veciñanza a participar. Para se anotar no concurso é preciso enviar un correo electrónico a medioambiente@apobra.gal coa información do nome, apelidos e teléfono de contacto. O prazo para o envío de imaxes finaliza o 6 de novembro ás 12. Admítense só 2 fotografías por persoa participante e únicamente pode ser premiada unha delas. En caso de se entregar máis, quedarán excluídas todas as imaxes presentadas. Ademais, deberán ser orixinais e inéditas, responsabilizándose as persoas participantes de ser as únicas autoras delas. A facer as fotografías sempre sen deterioro dos cogumelos que se poidan fotografiar na natureza. Tema aberto, non vai estar... Ten que haber un cogomelo, pero desde un plato de cogomelos hasta algo moi bonito no medio natural. E, mismas condicións que o ano pasado, tampouco se cerra que sexa só na comarca do Barbanza, en concreto no Concello da Pobra, está un pouco máis aberto. E, esperemos que haxa máis participantes. O ano pasado vai increcendo, o sea que houbo máis que o ano anterior. O xurado emitirá o seu ditame o 13 de novembro e as persoas gañadoras serán nomeadas por unha resolución da alcaldía que será publicada no Facebook do Medio Ambiente da Pobra e na página web municipal, ademais de avisar polo correo electrónico ou teléfono. Os premios consistirán en bonos de compra no comercio local, establecementos de restauración dun municipio. Considérase 3 galardóns con diferentes contías. As bases completas están dispoñibles na página web municipal. A resolución de dúbidas efectuarase mediante medioambiente@apobra.gal.